O Campamento Xuvenil de Espiñeira foi o lugar escollido para a presentación do programa de dinamización lingüística, o Galego Campa. Tras o parón do pasado ano a consecuencia da pandemia, o programa volve con novas propostas, coas que a Secretaría Xeral de Política Lingüística e a Dirección Xeral de Xuventude, Participación e Voluntariado buscan incidir na expresión persoal e na educación emocional da mocidade. Un programa que vimos desenvolvendo de maneira habitual nos campamentos da Xunta de Galicia que facemos no período estival e que ten como fin pois incentivar pois ou dinamizar o uso do galego nos campamentos entre os máis novos e tamén entre o monitorado. O ano pasado non pudemos leválo a cabo pois por todas as medidas de restriccións que había pola COVID-19, pero coa experiencia do ano pasado, coas actividades que tamén fixemos o ano pasado pese á pandemia, pois queríamos recuperar esta actividade que é tan de campamento e que é tan pois, do tempo libre na época estival. Non? Cando a sociedade se nucleariza, digamos, non? Cando moitos deles ven como as súas familias pois, están un pouco máis illadas que estaban antes, pois a necesidade de comunicarse, non? E de comunicarse cunha lingua propia, cunha lingua que efectivamente é moito máis próxima e que lle pode achegar pois recursos e valores de proximidade e de efectividade. As actividades dentro do programa O Galego Campa prolongaránse ata o vindeiro 14 de agosto e desenvolveránse en 13 instalacións xuvenís dependentes da Xunta en toda Galicia, entre os que se inclúen ademais do de Espiñeira en Boiro, Loreto en Portodosón e Asinas en Vilanova de Arousa.